mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Estou pensando, Pinto, que se cadra, como horas hai que pagar polas bolsas de plástico no súper, ben podíamos sacar a licencia para pescalas, Está o mar cheo delas. Dilo de coña. Pero podes ter por seguro que o día que as paguen na rula, a nós non nos van dar a licencia. Haberá que facer cursillos para especializarse. As do SPAR, as do GADES, aparellos de fondo, de deriva... Xa se estou vendo. Pois como non sei así, estamos jodidos, Porque a licencia para o peixe poden meter no billote. Imos de mal en peor. Pero en toda cousa mala, Cobi, hai tamén unha cousa boa. Nós de noite non vemos. E para nós a cousa mala. Pero para as ñécoras é cousa boa, porque de noite é cando comen. E gracias a eso nós pescámoles e aproveitámonos da maldade da noite. Home, mira quen están aquí. Os que puideron ser meus xefes. Pois vou vos invitar a un flequinai. Que gracias que non embarquei con vos. Atopei un traballo macanudo. Que listo és, Pintiño. Pois sí que tiñas razón, Velo, a vida é así. Hai que ter sede para disfrutar do placer de beber. Unha cousa mala trae outra boa. Pois vamos tomar un sol e sombras dobles. E en que traballas? De enterrador? Enterrador. Iso está máis solicitado co de controlador aéreo. Algo máis humilde. Tô de patrón nunha embarcación que leva turistas. Facer submarinismo. Non andarás no Morea Brava. Ese mismo. O mellor barco da Costa da Morte. Pois é o mellor da Costa da Morte e o mellor do mundo. O Aljadón non engaña. Agánase moito, Quitando propinas, uns 1000 euros á semana. E algunha que outra centola. Os turistas teñenche moito carto. Pois serán os que van aí. Porque os que están aquí en terra son como a peste. Na playa e no muelle que caen, arrasan. Cobi, ese é o máis fácil. Botarlle a culpa dos nosos males aos de fora. Pero calquera tonto sabe que os de aquí ainda temos menos conciencia. Porque se soupéramos que non nos ven, non quero quiñón. Se somos de aquí, é nós, non deles. Coviñas, o mar é de todos. Pero para respetar, non para esquilmar. É como o xardín público, que se é de todos non significa que podamos levar as flores para casa, nin cortar os árboles para facer leña para churrasco. O futuro do mar é o turismo. E vos sodes unha especie en extinción. Pintiño, é que vai ser de nós? Tranquilo, socio. De momento que as ñácoras, que as centolas, que os percebes e que os lubricantes non pasa como cos toros. Os que fan as leis sábenlle moito. Así que non nos temos que preocupar. Tamén o sol ha de explotar un día e non nos vai coller. Ti sempre tan bromista. Ti onde vistes que o sol explote? E ademais, inda que pase, se estou a 3 metros de terra cunha lápida encima, non creo que pase moita calor. É donde estás ti a parcela é moi húmedo. Esa auga é moi fresca. Daste conta? De que? De que ti andas te queixando sempre do teu rome nos pés. E sempre me queres cambiar a túa parcela do cementerio polo meu nicho que é moi soleado. E mira ti por donde. Agora tes a suerte de tela donde a tes. Unha cousa mala convertiuse nunha boa. Joder. Para mariñeiros, nós. Pinto, nunca pensastes, despois dos veletorios que imos, como vai ser o noso? Eso non pensa nadie. Ninguén pensa na súa morte. Ademais, é unha tontería pensar neso. Xa pensarán os que queden vivos. Pois a mí gustaría meter un bo velorio, E a min, pero para ter un bo velorio, Cobi, o que hai que ter é unha boa bodega. E nós levámola toda posta. É dir por nicho que me dis. Terlle medo? Quen, eu? O que pasa é que son moi húmedos. E iso é malo por reuma. A logo preferías ir para a terra, para que te comen as miñocas e as lebres. Pa ainda menos. Non teño cobertura no móvil. E gustaríame levar un por si las moscas. Ti o que tiñas que levar era o martillo. E se ves que despertas,
Darlle duro na testa. E non volves. Eu pensaba que se morreu antes me metera xun. Pois olvídate. Porque non teño máis con móvil, e faime falta. Pero martillos teño 3. E ti, tes algunha voluntade para cando morras? Estás de coña. É a única voluntad que teño é de vivir. Cando morre, morrín. E logo non crees no cielo? Sí. No cielo raso, nos chorizos ao inferno, nos habitantes de Gemínedes, no Yeti e no Lorcho con pelo. Non me fales do inferno, que dá moito medo. Aí falastes, Kobe. Medo é o que tes. E aproveitanse de vos con eses cuentos chinos. Eses ainda é peor que os poñen a brasa. És ben burro. A parrilla puxeron a San Lorenzo. Eses o que fan é incinerar un anaco de carne morta. Pero iso ten que doer moito. Non sei eu se non doerán máis os martillazos. Pero mira ti que na India e na China xa se libran de poñer martillos no ajuar mortuorio. Tamén hai quen bote as cenizas por aí. No mar? E ti queres acabar no mar para toda a eternidade? Toda a puta vida vivindo no mar e querendo escapar del? E agora vas-te tirar ao mar para sempre? Eu non dixo no mar, Dios me libre, Pero en que en Suiza hai un lago que parece un mar, pero é de Ginebra. Tens razón. O lago de Ginebra. Pero é da auga dulce, pa Spán. Vas querer acabar nun mar e por riba da auga dulce? A iso sí que non. Escúitame ben. Nunca me cae unha gota de auga dulce por dentro, ni morto. Estou pensando eu. Na solución para o tema esta dos velorios e por extensión, para ter o mellor enterro do mundo. Crionizar. Congelar como o pulpo para despois... Bueno, ti déxame. Pero iso é moi caro. Nós non temos os cartos como a Busbuli. Walt Disney, Kobe. Pero agora é máis barato. E co plan que eu teño, dá abondo para os dous. Conta, son todo oídos. O que primeiro morre é o que ten que ir para a chalana. O que quede vivo de nós, meto a morto na chalana, bota polo mar abaixo, denuncia as autoridades a desaparición, e co seguro da chalana xa dá para todo. Dios, que talento, Pintiño. Estou pensando que se o vivo vai dentro, tamén pode cobrar por trauma psicológico. Más listos que Manuel do Campo. Ese quen é? Un tío tan listo que saliu retratado na Caixa dos Mistos. Pois eso. Para mariñeiros, nós. Carallo, perramiro como campa cas gafas novas. Jova, debío de comprarles aos chinos. Menuda mierda de gafas, menos que antes. Kobe, os chinos tamén fan cousas boas, Díxome meu avó que inventaron as esclusas para facer os ríos navegables por riba do nivel no mar no ano 984. Jova, máis de 1000 anos. Pois menudo invento, En Galicia non hai ningunha. E esa é a causa do atraso desta terra. Pois meu avó díxome que hai unha en Sevilla. E Andalucía non está máis adelantada que nós. Pero a causa deso, Kobe, é o latifundio. Moita terra en poucas mans. Pois aquí é ao revés. E tampouco funciona. Pouca terra e moitas mans. Porque as cousas necesitan un equilibrio. Ali moita terra improductiva porque o señorito vive igual de ben sin traballala. Pero tampouco lle deixan traballar aos outros. Ese é o problema. E aquí, a pouca produción e moito traballo pola dispersión da terra fai que se abandone o minifundio. Pois iso non o arreglamos nós. Kobe, canto ganamos esta semana? 0. Tampouco gastamos. Ai, non? E logo vivir e comer toda a semana non costa cartos? Tampouco é tanto. Home, pa nós non, porque somos supervivientes natos. Pero se o goberno non ten por que sabelo. É que pinta aquí o Estado. O Estado, por desgracia, Kobe, pinta en todo. Ou non é o Estado que lle dá o subsidio aos xornaleiros andaluces? E será de vez. De mí moito non leva. Nin de min tampouco. Pero o caso é que o mar é outro latifundio. E se os asalariados non nos dá para comer, unha de dúas. Ou que nos deixen ir por libre, ou que nos paguen a nós outro subsidio por 20 días traballados. E que facemos os armadores se vos paga o Estado máis que a nós? Pois eu poñería a andar ao mar aos andaluces no inverno, que a cando menos traballo teñen. E o seu subsidio dáballe aos gallegos. E así repartíamos algo para todos. Ou cambiar a nosa agua polo seu sol. Todo se andará, Kobe. Todo se andará.
Pero iso non é cousa nosa, iso é cousa dos políticos. É de Dios. Que Dios? Non é o primeiro político que ilegaliza Dios. Ou se fai Dios el mismo. Por real decreto. Mira os faraóns, Calígula, Dios. Ese sí que é un bo invento, e non o dos chinos. É que asa peixe no mar non é cousa de Dios. Pois de Dios tamén será a dinamite. É o petróleo co que se fan os aparellos. É nós, os mariñeiros, que esquilmamos os nosos compañeiros de creación. Non, Cobi, non. Pois o cura di... O cura non é Dios. Os curas só deles. É os subsidios e auge o tempo pós políticos. Precisamente o invento dos chinos foi para cambiar os plans a Dios con respecto do caudal dos ríos. Entendes? Non. Cobi. Dios somos nós. Cada un de nós. Eu tamén. Bueno, ti non creo. Pero o ser humano ten a capacidade de actuar sobre as cousas. Move montañas, cambia ríos, fai guerras, fai paces, sana enfermedades. Pois os curas non querían as vacunas. E despois non querían os trasplantes. E agora non queren as células nais. O deles é castigar. Dalles igual as mellores na saúde da xente. Eles viven do sufrimento alleo. Jova, non entendo nada. Pois sendo así faz un bo feligrés. É un mal humano. Para mariñeiros, nós. Como irá o teu cuñado en Somalia? Vaille que nin diola. 8.000 euros ao mes. Pois menudo esquirol está feito. Defende os ladróns e ataca aos mariñeiros nativos. Pero que estás dicindo? Mas ben será ao contrario, non? Ele está de vigilante armado nos barcos de pesca gallegos para defendelo dos piratas somalís. Piratas? Piratas somos nós e roubarlle o peixe ao seu mar mentres eles morren de fame. Xa nos o fixemos antes na Costa da Morte. Pero non habemos de tardar en volver a fazer o que están facendo ahora os somalís. O qué? Morrer de fame? Eso tamén se non defendemos o noso espacio marítimo da invasión deses negociantes sin escúpalos. E que clases de barcos de pesca van vir aquí se non hai rabo de mar? Eso vai cambiar, Cobe. Como os políticos non arreglan isto diplomáticamente, non nos queda outra que pasar a acción. E que vamos facer? Contratar os negritos deses que venden cedeses e sin tiróns e armalos ca escopeta de Belis de Aurelio? Pero que carallo dicirás? Donde se viron piratas negros? Jack Sparrow, Soto, Barba Roxa, Barba Negra, Barba Blanca... Eso non é Papá Noel? O mismo. Pareceche pouco pirata. Algúns deles foron despiadados, outros románticos, pero todos xustos, aventureiros e, sobre todo, bons mariñeiros como a nós. Necesitamos unha tripulación de xente intrépida para esta nova empresa. Primeiro, para iso, faceríanos falta un barco, non? Non caer nese pequeno detalle. Pero non che falta razón. Xa o teño solventado. Ti acordaste de meu tío 12 Cascabeles? Sí que me acordo. Pois despois de navegar por todos os océanos hábiles habidos a por haber, e ser ferido con unha cerbatana por un indio Tamajara, no seu leito de morte, doume o mapa cas marcas donde deixou fondeado o seu nevío o Teimudo. Será o temido. O Temido, dis, ese non pajaba o velín. O Teimudo. Jova, eu podo ser o capitán. Capitán de jardines únicamente. Pero hasta vas mal, porque no Teimudo creo que non hai váter. Donde se vio os piratas cajando nun váter? Sácalo cúpolo costado a daslle de comer aos peixes. Pero se cadra, podes vir de mermitón. E a que máis vamos enrolar? Necesitamos xente valiente que non teña medo a nada. Eu, por suposto, vou ser o capitán. Pero tamén necesitaremos un vigía. Neso xa pensei eu. De vigía vai vir Ramiro de Castiñeira, que ten moi bo oído. E ve igual de día que de noite. E a que máis collemos? Non nos podemos precipitar. Hai que escoller ben a xente e facer as cousas como manda a lei do mar. Imos facer unha oferta de traballo polas tabernas. Coño, Aurelio! Non quererás vir a canda nós traballar de pirata? Eu que ganaría. Que ganarías? Un anaco de broa, unha botella de ron e unha ínsula no mar dos albatros. A verdade é que tes unha planta cojonuda para ser príncipe dun territorio virxe. Caracho, unha botella de ron. A que teño que facer? Tes navalla? Teño de Taramonte. Pois ves de carpinteira de banista. Eu vou de contramestre. Coviñas.
Ti o único nudo que sabes facer é o nudo pon. Ese nudo non vale máis para cando hai diluvio. E aí sí que vamos ter difícil, porque a mellor xente xa está collida. Para este puesto necesitamos un home que teña moito carácter. Raimundo, millo pa todos! Cori, xa temos contramestre. Na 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 amores tatuados sobre la piel. Na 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 dibujo en tinta china, tequila y miel. Somos piratas del tiempo, feroces como el viento. Nuestra sangre es aguardiente, parecemos franquillos. Me caga no teimudo de Dios. Con este peso non imos avante. Esta cousa do primeiro oficial, que se presenta ante min inmediatamente. Primeiro oficial, preséntate inmediatamente no castillo de proa. A sus órdenes, mi capitán. Necesito unha explicación a que sea convincente de por que o meu cóncavo navío non está surcando pro celoso mar. Exceso de carga, mi capitán. Pero xa está todo solucionado. Tirei un par de caixas que pesaban moito. Non sería unhas que poñen frágil. As mesmas. Me cague nos ollos das covas da calavera. Tiraste o ron. E agora? Agora vamos fazer un consejo de guerra. E vamos matar 2 paxaros dun tiro. Primeiro desfacémonos deste lote que non vale pa nada, tirando pola borda, e de paso que bucee as caixas que tirou el ao mare. Padrino. Oi, mira aquela chola na pata. E parece que trae xente. Pois ou están mortos ou están dormindo, O non se moven, Iremos hasta ali. Veña, vamos logo. ¡A la abordaje! Pero, isto que é? Me cago na pata. Quita a chaqueta, colle un remo que nos espanta o peixe todo. A ver. Informe de daños. A pintura rascada. Levaron o rixón. Un toleto roto. É o que é máis importante. Levaron o palo maior. Ese xa non o tiñamos. E o peor de todo é que estamos outra vez á deriva e perdidos. Informe de baixas. Sí, un desastre. Varios contencionados. Un mareado. Unha baixa e unha desesión. Sí, pero eles levan un remo roto. Sí, o que lle romperon o zapateiro no lombo. Xa por iso marchou. E non creo que queira volver a embarcar. Pero isto que carallo é? É o teimudo ou é a princesa del Pacífico? Señoritas, somos piratas. O próximo que o hai queixarse aplicarase a tortura do pirata Resollos. Iso que carallo é? Amarralo nunha torada e esperar que suba a marea hasta que lle cheja auga aos ollos. Para superar esta prueba, solamente hai que aguantar 2 horas sin respirar debaixo de auga. E xa vos aviso,
que o único que a pesou foi precisamente Resollos. ¡Barco a la vista! Zafarrancho de combate! Prepárense que para a abordaxe! Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Máis listos que Manuel do Campo. Ese quen é? Un tío tan listo que salió retratado na caixa dos mistos. Ven po sitio, ven po sitio. Vai, ven. Que coviña? Pican ou escocen? A iso sí que non, Nunca. Escúitame ben. Nunca. Se te ocurre... Merda, joder. Dios te ajusta, amor te asusta, para mariñeiros. Mira ti que unha cousa mala convertiuse nunha cousa boa. Equivoqueime, home. Eu antes tamén, non te preocupes. A sombra é sol, aquí non hai verán, que nos leve o mar pra longe viaxar, para mariñeiros. ¡Segundo! ¡Miso para todos! Xa temos contramestre. ¡Segundo! Para mariñeiros. Para mariñeiros nós.